Seguimos ca seguinte comunicación a cargo de Francisco Xavier Lores Rosal, Sí, pecha todas. presidente da Asociación Galega de Amigos dos Muiños, un colectivo con ampla traxectoria no eido do patrimonio etnográfico e, máis concretamente, como ben reflexa o nome, sobre os muiños. Síntome moi halagado por estar hoxe aquí nesta xuntanza, nesta xornada. E alégrome da comunicación, da brillante comunicación feita por o compañeiro Tito, Gracias. Que coincidimos plenamente en todos os términos no seu contido. De xeito, en algúns momentos verímonos un pouquiño repetidos, pero é da abundancia que realmente significa esta conservación dos muiños. Entonces, nós quizá vayamos a verlo desde outro punto de vista, desde un punto de vista moito máis actualizado, e sobre todo desde o punto de vista da defensa que se está facendo hoxe a nivel popular, a nivel asociativo e a nivel incluso institucional, teño que dicir, de todo este patrimonio que parece ser que o imos salvar. Esa para deixar a introducción vou a ser un poquinho máis rápido que breve, porque me parece que andamos de tempo un poquinho tal, e vou a ler isto. E logo facemos unha presentación e comento un poquinho a presentación que é un pouco a continuación do que fixo Tito. Existe un patrimonio rural que é o resultado dunha maneira de vivir e configura un expoñente material da cultura popular. Por outra banda, existe un interese popular e un movimento asociativo tendentes á restauración deses elementos para dignificar esa cultura popular. Estas son dúas cuestións que están aí máis que patentes. Estes elementos que hoxe son parte do patrimonio rural foron elaborados na súa maior parte por veciños das aldeas coa especial contribución de artesáns e cunha finalidade puramente funcionalista. O que comentaba fai un poquinho con este canteiro que traballaba nesta restauración. Pasaron estes elementos desde a súa creación por diferentes fases evolutivas, desde mediados do século XIX ata hoxe. Período de instauración, período de apoxeo, decadencia e abandono, período de restauración e recuperación, que é no que estamos na actualidade. É a partir da década dos 80 cando se inicia un movimento cultural marcado pola inquedanza e o interese na restauración dos valores sociais e históricos dos elementos abandonados por mor da progresiva superación do nivel de vida nos medios rurais. As iniciativas de grupos de veciños, colectivos, asociacións culturais e mesmo persoas a nivel individual van promovendo en moitos casos minoritariamente a recuperación de elementos e construcións que quedaron sen utilidade, pero que constitúen un fiel reflexo do xeito de vida no rural non moi lonxano. Créanse de xeito formal asociacións que teñen como obxectivo a restauración dos elementos e a posta en valor dunha determinada cultura popular reflexada neles. Unha mostra desa restauración, que non tarda en espallarse por todo o territorio galego, é a recuperación da importante actividade que existeu en torno aos muiños de auga. En este tempo, cando nace a Asociación Galega Amigos dos Muiños e outras asociacións que contribúen a dar un gran avance a todas as manifestacións que teñen algo que ver cos muiños, que en poucos anos pasaron do esquecemento, do abandono e tal vez do desprezo a unha valoración intelectual, cultural e poética que hoxe en día vese técnicamente exposta en estudios de investigación etnográfica e antropolóxica e arqueolóxica, publicacións, ensaios literarios, teses de doutoramento e fin de carreira, xornadas de estudio, como esta, e outras que se fan en outros concellos, congresos nacionais e internacionais de muiñoloxía. Nos acabamos de participar no Congreso Internacional de Muiñoloxía en Córdoba, agora o mes pasado. Restauración de vellos muiños para moer, outros como rutas de sendeirismo, algúns como instalacións de turismo rural, museos ou aulas didácticas. Desto algo veremos na presentación e hoxe á tarde teremos ocasión de visitalos. E tal a valoración actual que case todas as aldeas de Galicia poden ofrecer unha alternativa de turismo ecolóxico propia e xenuína, mostrando con orgullo as diferencias e peculiaridades do contorno dos muiños na súa localidade. Chégase, polo tanto,
a un punto de valoración dos expoñentes materiais da nosa cultura popular, que é precisamente no momento social no que estamos en todo Galicia. Eu digo que incluso en toda España. A realidade do momento asociativo indica unha preocupación constante e generalizada por todo o relacionado cos bens, coa defensa dos bens etnográficos. É así que en moitas localidades establecense asociacións culturais con semellantes obxectivos e que traballan de forma ilusionada e desinteresada sen ter unha coordinación en ámbitos máis amplios xeográficamente, coincidindo de forma ocasional en plantexamentos que moi ben poderan estar unificados e ter unha forma superior á hora de quedar metas comuns, sen esquecer as connotacións particulares que exixen esas atencións pormenorizadas de cada localidade. E aquí, precisamente, en donde está a referencia ao que plantexábamos de facer unha organización máis alá do ámbito local ou comarcal e chegar a unha organización de confederación ou de federación de todas as asociacións e facer un frente común. O movemento asociativo é o interese mostrado pola poboación na recuperación deses sinais de identidade popular galega ten, como non podía ser menos, últimamente o seu reflexo nas entidades locais e na propia administración, ata tal punto que nas pasadas eleccións municipais constatamos que eran moitos os grupos políticos que contaban nos seus programas electorais con propostas de restauración de muiños, nos seus diferentes versións que no seu día presentou a Asociación Amigos dos Muiños. Así, hoxe, é normal observar como tantos concellos e deputacións como aquelas consellerías da Xunta con atribucións neste eido prestan máis atención ás diferentes propostas das asociacións e mesmo desde a Administración Central se proxetan liñas de actuación programática que implican unha restauración do medio rural tendo en conta as aspiracións da poboación e a mellora da calidade de vida na aldea ou a oferta dun turismo ecolóxico demandado pola sociedade actual e tan constante na xeografía galega como verser natural regado polos 1000 ríos que cantaron os poetas. Estamos nun momento óptimo para xuntando esforzos, conseguir mellores resultados, que é do que se trata esta proposta. Veciños, asociacións, concellos e administración temos a responsabilidade de non deixar pasar esta oportunidade que pode transformar a vida no rural en núcleo de población agradable e productiva, que era algo que tamén dicía o compañeiro Tito cando se refería a aquela explotación que hai que facer incluso da fariña e da transformación do millo, adaptándoa ás concepcións actuais e ás exixencias da vida moderna, desde unha oferta turística á consecución de produtos con denominación de orixen, reforzando o cultivo de cereais autóctonos e comercializando fariña galega e pan galego de alta calidade, como xa se está a facer nalgúnas comarcas de Galicia. Isto xa temos constatado. Por outra parte, é tan rica e abundante a nosa literatura popular que no canto de perderse e diluirse en conversas e celebracións familiares pode dar lugar a un fondo editorial con innumerables publicacións e traballos literarios que en moitos casos quedan no recuncho de cada quen e esquecidos. É preciso, pois, seguir avanzando na consecución destas dúas metas. Por unha banda, restauración dos elementos etnográficos que nos identifiquen como pobo. Por outra, publicación dos traballos de investigación e recopilación que avalen dignamente a cultura popular galega. Non han de ser alleos a esta innovación os centros de ensino, desde a primaria ata a universidade, nen os momentos asociativos, nen as entidades locais, concellos, xuntas de montes, asociacións de veciños, etc., colectivos, nin tampouco a administración autonómica, para conquerir esa calidade de vida no rural que ao pobo galego lle corresponde. Pola nosa parte, propoñemos que as asociacións culturales que existen na actualidade e teñen nos seus obxectivos estatutarios a revalorización da cultura popular a través da restauración dos elementos etnográficos
e de forma particular as asociacións que promoven restauración de muiños e a súa cultura, se agrupen sen perder a súa identificación de forma federativa a nivel do país galego, co obxecto de presentar un único frente de actuación, unificando criterios, promovendo actividades, solicitando axudas, incentivando estudios etnográficos e antropolóxicos, editando e distribuindo publicacións, tendo presencia en foros estatais e internacionais, e, en definitiva, defendendo e dignificando o patrimonio rural galego desde a restauración da cultura popular en Col dos Muiños de Auga. E aquí quero facer un chamamento, en principio invitando ao compañeiro Tito a que se sume a esta nosa idea, porque precisamos de xente como él, que é unha maravilla escoitar unha exposición técnicamente moi ben feita e científicamente, para que colabore neste movimento asociativo, sobre todo con vistas ao compromiso que nos adquirimos de realizar en Galicia o 8º Congreso Internacional de Muiñoloxía no ano 2011. Necesitamos moito apoio. Moitísimas gracias. Os xeitos de vida que son formas de vida xeitadas para solucionar os problemas da vida, non? Aquí vemos a vivenda e nas dúas súas vertentes, a vertente antigua e a vertente xa un pouquiño máis restaurada. Os alimentos, a vestimenta, cuidado das persoas. Aquí vemos un tal, aquí está o noso compañeiro Boubeta, que é un home que loita admirablemente por darlle sempre un colorido humorístico na asociación. Xa somos, está aquí. E aquí loita con empanada. E aquí loita con empanada para darnos a todos algo Ben, outros elementos que, outros xeitos de vida que están constituindo esta cultura son o coidado que se ten dos animais e a construción de aparellos, que, como dixen, está sempre relacionado con un artesán, non? O artesán, pois, construí este tipo de elementos que eran necesarios, non eran para adorno, como están hoxe expostos en calquer lado. Eran elementos que se necesitaban e non había máis maneira que construílos. Despois, outros xeitos de vida que están ligados á cultura popular ou que dan como resultado popular a cultura popular son as celebracións cíclicas. Aquí vemos algo como o entroido ou algo así, e unha romería, calquer aldea ten a súa romería, que todas as romerías parece que son iguales, pero logo resulta que cando chegas ali todas teñen un punto diferente. Non hai unha romería igual en Galicia, non? As festas patronais pasa o mesmo. Cada parroquia ten a súa celebración e ten a súa dignificación. Contábame outro día un señor que un cura había protestado porque lle tocaban a banda de música cando había o momento da consagración na música, na misa. É algo que está metido dentro da cultura do pobo e que non se deben mover nin remover esos pequeniños detalles e peculiaridades que existen en cada unha das parroquias. Eso é o que nos defendemos realmente desde a asociación. As festas da colleita, pois, lóxicamente, antes dicíase que o traballo era duro en cuanto na agricultura, no agro galego. Que habilidade tuvo o labrego galego? Convertir todos os traballos duros, como podía ser este da malla e da recolección do centeo e do trigo, convertirlo un poquinho en festa, como fixo coa matanza do porco, como fixo coa festa da vendimia, como fixo coa festa do magosto. O sea, realmente eran traballos que eran duros e a xente reuníase ali e convertías, como fixo coas muiñadas, convertíase para pasarlo ben. Aí vemos como se fai a malla, o medeiro. E os elementos son eses instrumentos materiais elevados polo pobo e adaptados a unha determinada función. Vamos a elementos grandes, os ollos, cruceiros, fornos, albollos, muiños e moitos máis, non? Aquí vámonos a ver solamente nos muiños. Utensilios domésticos, a casa estaba chea de utensilios que se facían porque era necesario facelos. Elementos de maquinaria, hoxe os carros quedan como está este, simplemente para adorno dun xardín, pero fai pouco tempo eran elementos imprescindibles como hoxe é o trator. O sea, as cousas foron evolucionando, evidentemente.
Aquí vemos pois un conxunto dunha casa de labranza que este señor tivo a gran idea de convertir o seu corral en un museo particular, con todas as ferramentas que tiña el, que hoxe non sirven, pero que el foi nas adornando. Esta é unha idea maravillosa que eu permítome, inda que este aí de figurante, permítome sempre dala para que todas aquelas xentes que hoxe teñen este tipo de ferramentas fagan unha cousa parecida, porque merece a pena. Os elementos decorativos tamén forman parte deste patrimonio, que son os cruceiros, os petros de ánimas e incluso os adornos que aparecen, moitos deles, nos muiños. Uns teñen unha significación religiosa e mítica e outros pois, son señais dos canteiros, non? Como poden ser nos petos ou como poden ser nas algunhas igrexas que aparecen certos grabados e realmente o que son indicacións do canteiro. Elementos de tradición oral, contos, lendas, cantigas, refráns e bailes. Isto era o que se refería un poquinho ao alcalde cando dicía que realmente temos un patrimonio material e tamén un patrimonio inmaterial. Inmaterial que, ademais, non está moi ben recollido en todos os lados. Ahora, teredes a ocasión de escoitar ao compañeiro Andrés San Pedro cando el faga a súa comunicación sobre as cantigas que recolle unha cousa moi bonita das cantigas que había nos muiños, non? Ben, pois isto tamén é un elemento que forma parte do noso patrimonio. Os vestixios son aquelas manifestacións materiales e de transmisión oral que teñen o seu referente no xeito de vida e que son parte da identidade do povo. Son aquelas cousas que todos sabemos, pero ninguén se atreve a facer de outro método. Ahora empezan os universitarios a coller esas pequeniñas historias, incluso lendas que hai ao redor dos muiños, historias que unhas veces foron certas e outras veces pois foron máis aumentadas para certificalas e fan traballos preciosos, traballos que levan na universidade pois unha nota de gran prestixio. Como se descubren esas, ou en que se basan eses traballos? Precisamente nos achádegos significativos como este que toparon en Cotobade ou como este que vemos aquí, que apareceron unhas ruínas. E que será isto? Vamos, desbrozámolo e topamos pois ruínas destas, que é un muiño da Barosa, que é precioso porque é circular. Ali hai unha cantidad deles, pero aí está precisamente para que se vexa esa ruína, non? Despois hai os estudios etnográficos. Aquí vemos o profesor Alonso Montero, é un profesor da Asociación Amigos dos Molinos de Zamora, dando unhas conferencias nunhas xornadas. E, ao mesmo tempo, o interese que hai na poboación por asistir e por buscar e recuperar ese tipo de axádegos. Traballos de investigación popular nos muiños, ou ben, aquí no Castro de Troña, pois mirando a serpe de Troña, non? O sea, tamén hai que compensar unha investigación con outra. O sea, non nos vamos a centrar solamente nos muiños, inda que nós, desde a asociación, pensamos que é o máis importante, pero non, tamén hai outros tipos de investigación. Os muiños como elemento significativo do patrimonio rural. Claro, nós temos o que dicir así. E aquí é onde me vou a repetir un poquinho coa comunicación anterior, pero vámoslo a pasar rapidamente. O sea, facemos unha clasificación dos muiños pola forza motriz, forzas da natureza e forzas do sangre, que eran a humana e a animal. Había muiños incluso movidos por animales. Pola forza da natureza, muiños de auga, de vento e de electricidade. O sea, que isto realmente eran molineras, o que chamábamos as molineras, que son moi recientes. É un muiño de vento, antes facía referencia, este é un muiño da Coruña, que me parece que está desaparecido, é un muiño ligado ao arsenal militar, non? E este tamén é de Ferrol. Puxenos como exemplo porque son antiquísimos, son do século XVI, este me parece que é do século XVI, non? XVI, XVII ou este. Os muiños de auga, ríos de regato e ríos de marea. Hai muiños de auga e muiños de regato e muiños de marea. Aquí vemos o muiño que dicía antes Tito. Este é o muiño de marea de Cambados, que é o da Seca, que hoxe visitaremos, non? E este é o muiño da Illa da Lousa,
son muiños significativos na Sí. nosa zona, nas Rías Baixas. A tipoloxía, muiños de canle, de cubo, de tinalle e aceñas. Bueno, xa se fixe un poquinho de referencia, os de canle os que tiñen esta canle aquí, os de cubo son os que teñen a cuba, o cubo, e entre os de tinalla, pois, é o mismo que o da cena, pero da ceña, de cubo, pero con unha pequeniña desviación do cubo, é que o rodicio funciona dentro do mesmo cubo, non? O sea, por inundación de agua. E as aceñas, pois, son aquelas que están metidas dentro do río, que normalmente teñen un rodicio vertical. Pola propiedade, pois, podemos establecer tamén de heredeiros, muiño de particular, muiño de maquía e muiño de institucións, que en Galicia son importantes. Son todos aqueles que están vencellados ou ben a un mosteiro, ou ben a unha casa grande, ou ben pois, a unha personalidade económicamente forte, non? Os desheredeiros pois, son os máis comuns, porque se facían en todas as aldeas, en todos os lugares, xuntaban os heredeiros e facían a súa edificación. Este é un muiño de maquía, que eran aqueles que cobraban polo traballo feito. Este é un muiño de particular, xa se ve que as diferencias construtivas son grandes, e incluso a restauración tamén, porque se é un muiño de particular que ten unha gran envergadura, interésalle máis o particular que os... E aquí agora é onde queremos incidir un pouquiño en que todo este patrimonio etnográfico leva consigo un progreso cultural e intelectual. É dicir, non nos vamos quedar solamente na observación de estos valores antropolóxicos e arqueolóxicos, senón que vamos a partir desos para facer e construir unha aldea, un rural moito máis agradable, moito máis axeitado e que realmente incluso teña visos de produción. E aquí é en donde está a actuación de os grupos de veciños, de colectivos e de asociacións culturales, e tamén, por supuesto, as leis e administracións. Aí vemos xa un muiño que está restaurado en plan turismo rural, isto é o muiño da finca Galea, en Alfoz, Lugo, é unha preciosidade. Este é un conxunto de muiños en Arbo, na provincia de Pontevedra, que tamén está en plan de ser, como dicimos agora, construílo en harineras, fariñeiros, muiños para moer fariña e posiblemente para producir cantidad que, hai un proxecto de restauración. Os investigadores e os estudiosos forman parte tamén deste contido progresivo que nos lle queremos dar a estos elementos etnográficos. Como? Pois facendo estudios antropolóxicos e expoñéndoos, publicando traballos como este de Begoña Vaz, basado precisamente nos muiños de Catoira e do Muiño da Seca, ou, bueno, pois outros, aquí vemos o profesor Salustiano Mato, que hoxe é director de algo da Xunta de profesor da Universidade, expoñendo unha recuperación da palla do miño para facer abono, compós, abono que se aproveita para a finca. Bueno, como traballan as asociacións? Pois, xa o dixen antes, localizando xeográficamente, vendo o estado de conservación destos edificios, transmitindo coñecementos. Aquí temos o amigo José tamén da asociación, que estamos na finca Galea vendo un invento que é unha pedra, unha lancha de pedra de, non sei se 3.000 kilos ou non sei canto, que nada en esta piscina. Se algún ten ocasión de ir por aí. E é unha cousa curiosa, pero vamos, é un principio de Arquímedes moi ben aplicado, pero feito a nivel artesanal. E, bueno, aquí a pedra vai dun lado para o outro, é un detalle curioso. Ben, pois aquí tamén os colectivos e as asociacións transmiten estes coñecementos. Visitas de interese etnográfico, como que imos realizar esta tarde, é interesante que onde se fan recuperacións etnográficas, pois a xente
vaya e se identifique con eles, porque a todos nos gusta, realmente a todos nos gusta. Bueno, pois polo menos darlle un premio e un valor á xente que se preocupou por facer ese tipo de restauracións. Este é un monumento á serra da la de Lugo. Ben, inventario de elementos etnográficos, este que se fixo, que falaba bastante dos elementos, aquí hai unhas 3.000 fichas de muiños solamente da provincia de Pontevedra. E, xuntando todos os de Galicia, pois chegamos a uns 35 ou 36.000 muiños que están hoxe apuntados. Entonces, unha das ideas sería facer un inventario xeral de todos os muiños de Galicia. Ainda que, vamos, non tenga la moita significación, pero un detalle curioso. Recuperación paisaxística, ver como se convirten estos muiños da Barosa que eran, fai poucos anos, elementos de escombro, e hoxe é un parque precioso para pasear por aí, como estas señoras que están por aí. Outro, recuperación hosteleira, se recuperan, bueno, pois é unha finalidade, sempre cando non deixen de ter a súa configuración como muiños, pois hai que recuperalos un poquinho. Valorar un poquinho os interiores, leis e administracións, que é o que teñen que facer? Pois valorar institucionalmente, promover restauracións, investir en orzamentos e restauracións, favorecer o aproveitamento de envelhecemento do rural e divulgar e promocionar os bens de interese cultural. Este é o que nós lle pedimos á administración. Vou a permitirme facer rapidamente unha presentación un paseo pola ruta de sendeirismo que vamos a ver hoxe e xa remato. Este é a entrada dos muiños de Caxoi en Lores, entrada que para min ten unha significación emotiva grande, porque eu nacín diante deste muiño, dunha casa que está diante deste muiño, claro. Ben, este era o muiño da miña infancia, e hoxe, pois, podo ver perfectamente restaurado, e alégrame moito cada vez que veño por aí velo, non? Aí sigue toda a ruta, vamos seguindo a ruta, é unha ruta larga, por aí, está moi ben recuperadiño, todo pola beira do regato. Este é o muiño en donde podemos tomar un refresco esa tarde, era o muiño de Daniel. Aquí vese un detalle da Pontella, de entrada, é un muiño de maquilla daquela. Esta é a parte de atrás, entón atravesas un muiño e continúa a ruta. Este é a Canley, que ti falabas de recuperación. Efectivamente, non se pode concebir que fagas a restauración dun muiño, que lle poñas ali 4 papeles e 4 cousiñas e esquezaste dos elementos de tal. Este é o outro, seguindo a ruta, vemos este entorno paisaxístico no muiño de Entre Muiños, que é este, muiño precioso, que está dedicado a Moer. Aquí fan a moenda, que fan os veciños, e ao mesmo tempo, pois teñena destinada para que as visitas, onte dicíame, se nós tiñamos interese en que nos puxeran a moer este muiño, porque ímolo visitar, hasta aí chegaremos, pero me parece que pola falta de tempo non vai a ser posible, non? Por parte nosa, non por parte da organización, non? Este é a canle deste muiño, en perfecto estado. Este é un paso de, o sea, como está recuperado ese sendeiro, que hoxe pasearemos, unha pontella moi curiosa, moi bonita. Este é o muiño do Crego, que antes facíamos referencia ao que eran os muiños institucionais. Este era o muiño dun cura. Claro, xa se nota que aquí hai cousas diferentes, xa se nota que hai cousas diferentes, non? Hoxe é de un membro da asociación que pensaba estar aquí con nós, pero que, bueno, está recén operado e non pudo asistir. Este é un muiño que está a continuación deste, na mesma ruta, así estaba, e así quedou. Claro, a diferencia é grande, sempre cando se respeten todos os componentes que ten ese muiño. Efectivamente, trazouselle esta pontella e por aí ten a entrada, bueno, está ben. Este é un parque en donde é no medio da ruta, son 3 muiños, que ven ser 2, deben ser 3. Aquí ten unhas veciñas e tal, e fan unha festa, unha concentración de veciños e tal. Esta é unha festa que fan todos os anos no Concello de Meaño. Aquí vense outra vez outra vista dos muiños dese parque.
sigue a ruta por un sendeiriño moi ben recuperado, e aquí incluso hai algúns muiños que se deixaron estar como apareceron, limpiouse a maleza e non se puxeron en funcionamento porque, bueno, tampouco merecía moito a pena e quedaron como ruínas para ser visitados. Aquí hai xente visitando, paseando por estes sendeiros. Aquí temos a conversa de amigos, nese muiño que está sin terminar, e aquí van de volta para os muiños, os amiguiños, e nós aquí deixamos a comunicación. Pois moitas gracias. Muy bien,